Co convenio asinado esta mañá, AGE e a Fundación Cidade da Cultura de Galicia renovan o acordo ao que chegaron o ano pasado para a realización de actividades conxuntas para a promoción da cultura emprendedora, a contribución ao crecemento económico e a creación de emprego. A Cidade da Cultura pois queríamos e queremos seguir apostando polos xóvenes emprendedores porque están creando traballo, están creando e innovando no sector cultural e no sector tecnolóxico e estas colaboracións cos xoves empresarios de Pontevedra, vimos de renovar tamén con AGE Galicia, pois é unha posibilidade que se dá a toda aquela persona que ten un proxecto ou simplemente unha idea, pois de ter unhas instalacións onde pode pois desenvolver ese proxecto. Entre outras cousas, o convenio contempla que os participantes no Premio Xove Empresario do Ano poderán volver a desfrutar de maneira gratuita de 2 espazos de coworking no Centro de Emprendemento da Cidade da Cultura. Creo que é algo simbólico que a Cidade da Cultura se chegue á cidadanía, que se chegue neste caso a Pontevedra. Sei que Ana sempre barra un poquinho pa casa, pero está facendo noutros lados e que achegue a Cidade da Cultura ao resto dos cidadáns, en este caso os emprendedores, abrindo a posibilidade de que 2 premiados do noso premio pois podan estar un ano gratuitamente na Cidade da Cultura, con todo o que conleva, estar pois na capital de Galicia, cerca do resto do ecosistema emprendedor que teñen na Cidade da Cultura. A cesión do espazo e o acceso a todas as infraestructuras e servizos do CEM para desenvolver os seus proxectos será por un ano e estará acompañado de formación e asesoramento. E non só as instalacións, sino que desde a Cidade da Cultura se oferta programación, se oferta tutorización, se ofertan cursos, se ofertan charlas, encontros con empresarios de éxito. Pois creemos que todo un caldo de cultivo que nos axuda a que eses emprendedores, esas persoas que chegaron simplemente cunha idea, pois esa idea se consolide, se converta en un proxecto productivo, un proxecto pois que empece a medrar e a crear emprego en Galicia. Tamén se celebrarán ao abeiro do acordo varios eventos de networking que faciliten o establecemento de sinerxías entre profesionais. AGE Pontevedra, pola súa banda, levará a cabo actuacións de promoción e difusión do Centro de Emprendemento da Cidade da Cultura, co fin de transmitir os seus valores e difundir as actividades que se realizan neste espazo, que ten prestado o seu apoio a máis de 600 empresarios noveis nos últimos 5 anos, e que na actualidade acolle a máis de 350 persoas. A xerente da Cidade da Cultura destacou que Pontevedra está cada vez máis presente no Gaiás. Pontevedra está moi presente na Cidade da Cultura, está cada vez máis, pois xa é a segunda vez que renovamos este convenio con AGE Pontevedra, pero vimos de inaugurar unha exposición na que pois un dos cedentes principais de obra desa exposición é precisamente o Museo de Pontevedra, donde cada vez máis pois empresas e colectivos de Pontevedra desenvolven ali actividade. Dentro de uns días vamos a ter un proxecto, un curso que se chama Contornos e Contornas, que desenvolve pois un grupo de emprendedoras, de rapazas de aquí de Pontevedra, que están a desenrolar un proxecto que fala de arquitectura e centros educativos. O presidente de AGE aproveitou para lembrar que ata domingo está aberto o prazo para presentar candidaturas ao Premio Xove Empresario do Ano, para o que de momento se postulan 8 persoas.